Benvidas e benvidos a unha edición máis do Museo a Porta Pechada. Nesta ocasión, a peza escollida é unha escultura chamada Que Volva. O escultor que a diseñou chamábase Uxío Souto Campos. A peza está no terceiro andar do sexto edificio do Museo de Pontevedra. Uxío Souto Campos naceu na Vila de Cuntis no ano 1905 e morreu en México no ano 1990. A súa primeira etapa vital pasou na capital da nosa terra, en Santiago de Compostela, na Escola de Artes e Oficios. No ano 1927, Uxío presentouse ás famosas becas e pensións da Deputación de Pontevedra. Conseguiu o primeiro lugar na sección de escultura. Estas becas foron o pulo e a axuda de moitísimos artistas galegos nados nese momento para poder sair a estudiar e formarse fora das nosas fronteiras. Artistas como Maside, Colmeiro, Laxeiro, Acuña, Torres e unha infinidade de artistas nacidos nados na nosa terra. Uxío, con esta beca, matriculouse na Escola de Artes e Oficios da nosa capital, na Escola de Artes e Oficios de San Fernando. Neste mesmo momento, Uxío xa presentaba esculturas a exposicións colectivas, como a que se fixo no ano 1928 nos salóns do Palacio do Retiro, onde presentou obras como a esta que temos no noso lado. Nesta exposición tivo moi boa crítica. O período bélico, Uxío pillouno entre Madrid e Barcelona. Por sorte, no ano 39, puido sair polos Pirineos e sabemos que estuvo vivendo durante un tempo nun campo de concentración do país veciño. Tamén se sabe que colleu unha embarcación, unha pasaxe nun barco que o levou logo a América e logo de América pasou prácticamente ata o final da súa vida en México. En México tivo a sorte, a fortuna de poder traballar como mestre de debuxo e poder contactar con moitísimas disciplinas artísticas e moitos materiais que na nosa terra non podía habelos coñecido e demais. Prácticamente con 70 anos, cando estaba a piques de xubilarse, contraeu unha especie de enfermidade de síndrome raro que se chamaba de Guillain-Barré, que lle afectaba a nivel neurolóxico a todo o seu corpo. Prácticamente paralizouselle o corpo, pero con moito tesón e traballo conseguiu volver a traballar a escultura. Concretamente, coñecemos tres pezas que todavía se conservan, que fixoas prácticamente cando xa estaba enfermo por esta enfermidade. Esta peza leva por título Que Volva. Está feita en madeira de noceira no ano 1928. Uxío Souto Campos facía escultura de temática costumista, de temática tradicional. En esta escultura podemos ver perfectamente como unha muller que das costas ao espectador, que está de xeonllos, levanta a súa man dereita e a coloca nesta columna. A nosa mirada diríxese ao vértice superior desta escultura. Esta muller vemos que está pedindo algo e o seu título xa un pouco vai explicándonos cal é o significado desta escultura. Ela está pedindo que volva, pídelle a esta columna que volva. En realidad esta columna pertence ao centro de peregrinaxe máis importante, polo menos do noso país, que sería a Catedral de Santiago de Compostela, e esa columna, concretamente, o Pórtico da Gloria. A muller pídelle ao apóstolo con desesperación que volte algún familiar. Non sabemos o seu fillo, se o seu marido, o seu pai, pero alguén que la bota moitísimo en falta. Vemos como esta muller está vestida da maneira tradicional, cos panos típicos na cabeza, os panos típicos nas costas, as saias do traxe tradicional e incluso intuímos polo volumen da escultura que podía levar os típicos refaixos. Tamén vemos perfectamente os dous tocos que leva esta muller. Se nos aproximamos un poquinho a peza, incluso nas orellas, penduran as famosas pendentes de ouribería tradicional galego. Incluso podemos vislumbrar os tres corpos destes fermosísimos pendentes que levamos ou temos as mulleres galegas.
Hai autores que escribiron sobre esta obra que pensan que na man esquerda desta muller que está apretando con bastante tensión portaría a última carta que lle mandou este familiar que está fora. Non sabemos se dende o mar, se dende a migración, pero sí que ela apreta con desesperación pedíndolle a este apóstolo que volva. Esta escultura podría directamente acompañar ou ser a imaxen dun dos famosos versos de Rosalía que vou vos ler para que un pouco visualicedes esta imaxe. Galicia, sen homes quedas que te queiran traballar, vivas de vivos, fillos sen pais. Este foi o argumento dunha xeración, da xeración destas mulleres deste tempo que quedaban solas para sacar adiante as súas familias que traballaban no mar, que traballaban no agro ou traballaban nas súas casas e sacaron durante moitísimo tempo adiante as súas familias. Vemos como a temática principal da obra de Souto foi a muller. Tanto de Souto como de outros artistas, tanto pintores como escultores desta xeración de principios do século XX, a muller foi a súa fonte de inspiración. Nesta sala temos 4 esculturas adicadas ás mulleres. A primeira sería Que volva, a seguinte sería Galicia, nai e señora, a man esquerda temos Adversidade e morte, e por último, xusto detrás de Que volva, temos unha escultura dunha muller indíxena, de unha indíxena mexicana, feita noutro material que nada ten que ver coa madeira, feita en pórfiro negro. Esta obra a fixo Souto no seu período mexicano no ano 1942. Ata aquí a nosa visita pola sala dedicada ao Xio Souto, unha sala que se atopa no terceiro andar do 6º edificio do Museo de Pontevedra.